Boa tarde de nuevo a todos. Hoy vamos a tratar un tema difícil, no es nada fácil, dada a extensa ou a profundidade ou as nuances que ten, que é o tema da linguaxe. E vamos a analizar algúns dos textos e comentar algúns dos textos da obra por excelencia da linguaxe de Platón, que é o Crátilo. Da linguaxe, das etimoloxías, da ciencia dos nomes. Na realidade, o que se ocupa máis do que dunha teoría de linguaxe é da ciencia dos nomes. E quasi non se refere pouco ou quasi nada á linguaxe escrita como tal. Da linguaxe escrita va a falar noutro diálogo onde va a dizer que ese presente de tot a humanidade era un presente que tiña as súas dificultades, o seu veneno, entre aspas. É o que dicía o Deus que asemella a Ra. Diz que a gente, as almas se van a esquecer da memoria, van a perder memoria, y a gente que lea texto va a parecer que ten coñecimento cuando na realidad non ten coñecimento, simplemente está a repetir o que os outros dixeron. Un pouco como me pasa a mí tamén, o sea, que aquí repetimos o que os outros dicen e quizás alguma chispa sae, mas a arte de pensar é unha arte verdadeiramente difícil. Bon, tamén, como nas outras obras, no inicio do Crátilo, aparece unha frase definitiva, os propios nomes das persoas, ¿no? Hermógenes, ¿no? O nacimento, o a génesis de Hermes, ou Hermes e a creação, ou a geração. Ou, como ele propio analiza, o nome de Hermes, aquele que persiguiendo continuamente a riqueza non pode conseguirlo. Sería o nome de Hermógenes, segundo o propio Platón. Quizás aí a palabra riqueza seja propio hermo e genes a perseguir, porque na geração todo persigue unha imaxe, mas non chega nunca a facer esa imaxe. Na geração, pois, en certo modo, a imaxe do pai e da mãe se expresa na geração, mas nunca é igual. É unha imaxe que sempre varía, non chega a ser nunca exactamente igual. Quizás teña tirado de lá, mas non diz claramente onde que tirou, o nome de Hermógenes. E aparece Crátilo que só fala no final, como se fose aquel que ten realmente a ciencia e o poder dos nomes, como se fose un sacerdote que está no final, e finalmente pues, a unha rápida conversa con Sócrates. Ben, antes de entrar no tema propiamente dito, quero que façamos unha reflexão sobre a linguaxe, todos juntos. Me están a acompañar ben? O sotac, bárbaro. A linguaxe é un misterio. É unha coisa que nós todos estudamos linguaxe cando somos crianza, e depois na universidade ou no bachillerato en diferentes edades, e nos ensinan como está feito, mas non sempre nós temos feito as preguntas para que aquilo que nos ensinan nos llene un impacto. Simplemente recibimos o que nos ensinan, e nos ensinan, e nos ensinan, e nos aprendemos, e aprendemos, e aprendemos. Mas por veces hai que tentar esquecerse de todo e imaginar como se pode transmitir unha idea. O sea, é un misterio o facto de transmitir unha idea. É un grande misterio. E o nacimento da linguaxe, outro misterio. E o nacimento de tantísimas linguaxes. E tan diferente, ¿no? Como podemos diseñar con sons, non falo da escrita é moito a posteriori. Como podemos diseñar con sons as imaxes mentais das coisas? Case plantea o dilema, que ainda é actual, que se a linguaxe nasceu dunha convenção, nos diferentes lugares nace dunha convenção, ou nace de alguén que sabe ver a ideia do que é cada coisa ou cada ação, e sendo capaz de ver, que é o que defende Platón, esa ideia é o que consigue diseñar con sons esa ideia, pero menos con raíces básicas. O sea, unha serie de raíces ou de palabras xave
que darían un universo de palabras. O sea, quizás 100 o 200 palabras se podrían ir interrelacionándose, casi como de forma téxtil, ¿no? A desfacer verdaderamente una cantidad enorme de ideas. Esto das palabras raíces aparece especialmente no indoeuropeo. O sea, indoeuropeo es una lengua que es construida en base a una serie de palabras raíces. Y todo se remite una vez y otra vez y otra vez a las palabras raíces. Con la diferencia de que o indoeuropeo, o por lo menos o sánscrito védico, he construido, como podemos ver en muchos artículos de muchos investigadores, he construido como si fuese un ingeniero, como un ingeniero que construyó el lenguaje. O sea, un lenguaje casi computacional, una forma de cómo he construido. O sea que, en ese caso, no es convencional, es una creación, pues sí, ¿quién es capaz de crear el lenguaje, no? O conocimiento que tiene que tener, no solo formal para computar, ¿no? Más para atribuir cada nomen a cada, y después hacer a sintaxis. Platón usa una serie de imágenes mentais asociadas al lenguaje para demostrar, ¿no? Él quiere demostrar pues, ciertos argumentos o para hacer un raciocinio, mas otra vez, como dijimos en la aula anterior, estas imágenes no son casuales de ninguna manera. O sea, él va a usar imágenes que tienen relación íntima con el lenguaje, ainda que él no exprese esto exactamente. A más evidente es arte textil. O sea, arte textil es o tejido, como a trama y urdime, no sé si es así en portugués, a trama y urdime, cómo se van combinando y van hasta que surge o tejido por ese entrelazamiento. Más que un oración es un entrelazamiento de ideas, de situaciones, o sea, de casos, si está nominativo, acusativo, genitivo, de ações, de sobre quién recae esa ação, quién la ejecuta, cuál es la circunstancia. O sea, a arte de falar expresa a arte de pensar. Por eso Chomsky, que es uno de los grandes gramáticos del siglo XX, personaje normalmente muy lúcida, él llegó a demostrar, esa fue a tesis y ainda se mantiene en ella, que todas las lenguajes de todos los povos tienen las mismas estructuras base. Porque, en la realidad, el lenguaje surge de la mente y la mente opera de forma textil. O el lenguaje opera, otro ejemplo que usa Platón mucho en este diálogo, a arte de cortar a pedra. A propia Flor Blas Panca, muy sensitiva y al mismo tiempo cultísima por todo lo que tenía leído, ella dice que él trabaja con el lenguaje cuando quiere admirar a un escritor, por ejemplo, a ese Dos Gatos. Os Gatos de... ¿Cómo se llama? O autor Dos Gatos, Fiallo, ¿puede ser? Fiallo de Almeida, ¿puede ser? Sí, Fiallo de Almeida, o autor Dos Gatos, dice que trabaja con las palabras como si fuesen piedras preciosas y las lapida de esta manera y de esta otra. O sea, se da cuenta de que trabajar con las palabras y con las oraciones es como lapidar algo hasta que fica perfecto y no se puede lapidar de cualquier manera. Tienes que encontrar, igual que cuando cortas a pedra, tienes que cortar siguiendo, y este ejemplo lo usa Platón, tienes que usar cortando a línea de fractura natural de cada pedra, no simplemente ir a bárbaro y se corto por aquí, uno por aquí. Una de las cosas peores que ten gerado en nuestro mundo actual, que por otro lado tiene progresos que nos permiten dar aulas acá, por ejemplo, más un dos problemas es que el lenguaje computacional ya adaptado a usuario es un cortacola, no es artístico. Para que fuese artístico teníamos que tener feitas cosas mucho más calmamente y de forma muchísimo más sabia y paciente. Y finalmente tú estás a usar una mente que está usando estos sistemas, que está diseñado de forma bastante grosera, que es un cortacola grosero, sin ningún tipo de arte. Entonces, claro, eso también desapegado en la mente. O sea, a diferencia, las formas mentales que se crea cuando estás a leer un texto clásico o cuando estás usando un computador y a forma de pensar del computador que tienes que tú adaptarte a él, que es otra, no él que se adapta a ti, es tú que te tienes que adaptar a él para trabajar con él, pues evidentemente no son formas mentales iguales. Son formas arbóreas, no son estructuras velas. Si o texto es velo, esto es... Porque no respeta la naturaleza de las cosas, simplemente usa una lógica
do usuario. O sea, lógica para chegar onde queres chegar. De cualquier maneira. Ou seja, tú dividindo, vas a chegar finalmente á parte máis mínima e esencial, aínda que non fose dividir como tiñas que dividir. Por exemplo, entón Platón usa o arte téxtil cando explica de como se facen as palabras, diz, a arte de facer nomear as coisas e encontrar as palabras certas, a ciencia dos nomes, é equivalente ao carpinteiro que faz unha lanzadeira. E non me digan agora que non saben o significado de lanzadeira porque habrá unha palabra que non se usa. Saben unha lanzadeira? A lanzadeira, eu non sabía, quer dizer, depois de tantos anos de ler a palabra nunca sabía que era realmente. A lanzadeira é unha especie como de barco de madeira con rodiñas que se usa na arte de tear y que tienes que dar un empurrón para un lado y para otro para que vaya metiéndose, separando o uniendo, no sé cómo es exactamente, a trama y o úrdime. Entonces se ouve continuamente taca, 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 y va a toda velocidad. Zic, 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 zic. Es sútil en inglés. Por eso o sútil espacial. O sútil espacial é unha lanzadeira de tear. Só que neste caso que faz é ta-ta, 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 até que ya se esgotou o sútil e como Estados Unidos ya non ten dinheiro, ya non faz máis sútils. Ten que alugar os sútils de outros. A lanzadeira espacial. O vai ben, chamase vai ben. Entón, a lanzadeira, que é a palabra portuguesa, diz, é un instrumento feito por un carpinteiro en madeira, dando ao usuario, diz o que quere e en que contexto o quere, porque non é mesmo unha lanzadeira, exemplo que usa Platón, para o fío de lá, que para o fío de seda, que para o fío para diferentes tipos de fíos, texturas, é necesario adaptar. Mas a ideia da lanzadeira sempre é a mesma. É algo que o pegado ao fío e pam, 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 que ten rodas e ten forma de barca. Va cruzando os fíos, efectivamente. Entón, eso que faz a relación que faz Platón con o nomen é curiosa, porque a arte de dar nomen o usar o nomen é como se traballase con a lanzadeira, realmente. E outro elemento interesante, e vamos a ver en Shakespeare tamén, alusiones mistéricas a isto nunha das súas obras, nun artigo de que quase unha página, mas já quase non me lembro o que dizla, mas máis ou menos a lanzadeira chega a ser quase como símbolo do que nós na filosofía indiana coñecemos como fohat. O fohat é a electricidade cósmica que dá formas na materia do que está no pensamento divino. Eso é o fohat. Fohat repito, é o vehículo do pensamento divino para dar formas na materia aquilo que está nese pensamento divino. Exactamente igual que unha lanzadeira, porque va entretexendo, va unindo as coisas, va diferenciando as coisas. O sea, va diferenciando a materia primordial para que sella apta esa materia ás formas da mente. E el construye, é o grande constructor, Fohat. É o grande creador. Entón, arlasado entre Fohat, o fogo, a linguaxe como fogo que permite crear estructuras mentais, que permite que esas ideas se expresen ou que podamos ter unha visao común en base a unhas imaxes mentais comuns, eso é o propio de Fohat e é equivalente á lanzadeira no exemplo que usa Platón. Entón, diz, cada mestre que va a usar as palabras pede, mas él non sabe como facer, o sea, cada mestre que va a usar as palabras pede ao legislador que palabras para a súa linguaxe, mas que esas palabras permitan crear un vínculo entre a imaxe mental, entre a idea e o son, que é a palabra. Da mesma maneira que o carpinteiro faz unha lanzadeira, mas quien faz o carpinteiro, mas quien usa é quien texe. Esa equivalencia que faz Platón. Mas desta mesma maneira é necesario alguén que teña a idea o sea, que sea capaz de ir a idea máis alén de unha en concreto. E as persoas que ten as ideas, Platón diz que non é, neste caso, o legislador, mas aquel que ensina ao legislador sería o dialéctico. O dialéctico
é aquel que sabe preguntar, sabe facer as preguntas certas e sabe dar as respostas certas. O sea, sabe delinear as coisas tal e como son, non tal e como parecen. Ese va a ensinar ao legislador e o legislador va a facer nomen, segundo Platón, con esa imagen mental do que son as coisas na súa realidade para que seja usado pelo mestre e que depois eso pase a toda unha sociedade. Unha imagen curiosa, usando o exemplo do carpinteiro. Mas outra imagen que usa Platón, moito interesante, é máquinas para furar, non sei como se dice en portugués, para furar a pedra, para furar a madeira, para furar... Sí, unha broca, un manual, claro, da época. Entón, que está feita en ferro, dice que está feita en ferro, porque más diferentes tipos de pedra exigen diferentes tipos de broca, ¿no? Y es necesario pues, adaptar a broca a materia que se va a ter, más importante que si se rompe a broca, ter unha idea de como a broca para facer unha nova, que non ten que ser copia exacta da anterior, mas ten que ter afunsao, o sea, exacta da anterior. Para eso é preciso a idea da broca. Outra vez, facer buracos. Facer buracos na pedra é como tornar a materia permeável ao mundo das ideas. O sea, ao ar, para que entre o ar. Para que non seja materia prima indiferenciada. O sea, de novo, é a mesma idea de Fohat. Fohat va a estar presente sempre. Fohat é, digamos, é a linguaxe. A linguaxe é aquele que permite que o subjetivo se converta en objetivo. O significado esotérico da palabra linguaxe, como logos, segundo explica Blavatsky, é a capacidade de transformar aquilo que é subjetivo, que está no íntimo, é invisível, pelo tanto, claro, convertir en objetivo. Ese é o misterio da linguaxe. O sea, o misterio da linguaxe é formular aquilo que non ten formulação. Eu quero un copo de agua. Imagino. Ahora penso. Cando penso, ya falo mentalmente, internamente. Non é preciso... Pensar e falar son quasi, non sinónimos, mas quasi. Este é dar letras. Mas posso dizer, quero un copo de agua ou quero un vaso de agua. En español. É quasi semellante na miña pronuncia. Isto é unha desgracia fojática. Mas... o sea, aí está o pensamento converte en un elemento que ten forma aquilo que podía non ter forma, como un desexo, por exemplo. O sea, dá forma. Ou cando nos escribemos, por exemplo, a palabra que temos na mente, damos unha forma concreta. O sea, por eso, no mundo islámico, se fala do cálamo de Deus. Está o Deus e a pluma de Deus. O sea, a inteligencia activa é a pluma de Deus. É aquilo que transforma nas leis da natureza aquilo que está na mente divina. A leis da natureza é a escrita que usa Deus, na mentalidade da religión islámica, para fixar, digamos, ese mundo celestial. Entón, a idea de gravar, de facer un oco, o sea, de crear un oco, un espazo no cual entren as coisas. Se non entren, non pode entre o ar, neste caso. Esa outra imagen que usa. E outra imagen que usa é cortar. O sea, él pone varios exemplos. Teóricamente non ten nada que ver con a linguaxe, son simplemente exemplos de raciocinio, mas tú non podes cortar de cualquier manera ni quemar de cualquier manera. Tens que quemar, segundo o que vayas a quemar, tens que quemar de unha maneira. E segundo o que vayas a cortar, unha pedra preciosa, lapidar ou cortar, pues eso nos pasa moitas veces, ¿no? Que queremos cortar non sei, carne con a faca do pan ou unha coisa con unha faca que é diferente, non sei se ten ese problema a veces, non imagino, porque mas o que somos moito despistados sí, e de repente isto non corta nada, non que non corte nada, que non é a faca propia para iso. Esa faca está preparada para o pan, non está preparada para cortar outra coisa. Entón, usa ese exemplo. E o mismo quemar, cortar e furar. Usa esos tres elementos asociados a linguaxe. Curiosamente, a lingua ten forma de lingua de fogo. Falamos de lingua de fogo. O triángulo incluye o 3, é expresado o número 3. É o símbolo geométrico do logos. O símbolo geométrico do logos é o 3. É o triángulo. A faca ten tamén esa forma, ¿no? É curioso, ¿no? O facto de
Y Platón está a usar exemplos que van todos con as mismas imagens. O sea, é o triángulo. É como se fose o triángulo unha porta pela cual o invisível entra e asume forma. O sea, é o logos. O logos é o significado. Entra o invisível e o visível asume forma. O ao contrario, para outro lado, entra aquilo que ten forma e entra e aparece noutra dimensão. Por eso se fala da porta triangular dos misterios, etcétera, etcétera. Aquel que quere pasar pela porta triangular, e daí no folclore o facto de non querer pasar pelo triángulo que diseña unha escada. Porque no fundo, a que se debe iso? Non pases por debaixo dunha escada. Non digo que sea unha tontería, debe ser unha tontería, mas eu xeralmente non paso debaixo dunha escada. Mas é porque faz forma de triángulo. Entón, o triángulo é un símbolo de que aquilo que está nun lado é diferente daquilo que está no outro lado. Por iso, cando pasemos a Porta da Morte, seguro que é unha porta triangular, ou semellante, simbólicamente triangular. O que está do outro lado é diferente. Ben, entón, Platón dis que non é convenzado, que é real. O sea, que máis ou menos dis, voy a por outras palabras, que si dixésemos a alguén, invéntate nomes para todo o que existe, Invéntate nomes e invéntate unha linguaxe, crea unha linguaxe, que se usásemos eso, máis ou menos ficaremos completamente locos. Porque a cualquier cousa que non encaixa. Sí, podemos dizer, mas a linguaxe se transforma. Nos vemos unha palabra e vemos como esa palabra ao longo do tempo se va transformando. O sea, o uso e o costume e o tempo van variando. Mas van variando de forma natural e se van ajustando de forma natural, mas de forma artificial. De repente inventar unha lingua entera, e non me digan o Esperanto, porque o Esperanto non é inventado. O Esperanto pega de moitas linguas e faz un resumen extremamente sintético desas linguas e usa o máis simples, a versão máis simples de... E ainda así non se conseguiu que o Esperanto saíse para a frente. Lingua universal, o inglés. Antes, o francés. Que tal? Non há outra... O sea, aquel que ten o imperio do mundo gera unha... que geralmente ten porque as súas institucións son vencedoras, entón a xente copia. E ya está. E geralmente se copia até cuando cae en decadencia ese povo, esa sociedade, até que ya dice, ya está ben, ya non usamos máis. ¿No? O sea, o francés se estudou, pues prácticamente de miña época. Eu soy que estudaba francés e depois nos dixeron ya con 14, 15 anos a estudar inglés. ¿Qué? ¿Cómo que? Mas, o sea, que há unha especie como de lingua poderosa que rige o mundo. Tal e como van as coisas, os nosos fillos van a ter que aprender chino mandarín para poder operar na vida. Bon, o sea, que non é convenzado, há unha realidade. Eso é o que diz Platón. O profesor Libraga dicía que cando se usan mal as palabras de forma moito mal, moito continuadamente, todos, cando as palabras perden o seu significado, ou se atribuyen significados diferentes unas palabras de outras, se cruzan os significados. Cuando eso se faz de forma moito violenta e non de forma adaptativa, que geralmente como as cousas suceden de forma natural, ou se faz por ignorancia, unha especie como de ignorancia que entra por todas partes, ele dicía que é como un cancro mental dunha sociedade. O sea, é o equivalente a un cancro mental dunha sociedade entera. Porque ya non há posibilidade de entendimento. Se eu digo madeira e tú entendes ferro, eu te voy a dar pégame tal de madeira e tú te vas a pegar tal de ferro. Se eu digo cuadrado e outra persoa pensa círculo, sí, que dixemos, nestas cousas non há problema, mas pouco a pouco va. Non sei, a palabra tío, que se usaba moito aquí, creo que non se usa esa palabra, en España se usaba moito, tío para todo. Non, vamos a dizer, tío é o irmão da mãe ou do pai, non é cualquier persoa chamada tío. E moitas veces ya as persoas ni sabían o significado original de tanto usar, se tiña cosificado. Entón, ese tipo de cosas é moito mal. E cando os discursos son feitos con claro desorden mental, con confusa mental ou con falta de clareza, que vemos moitas veces eso nas metalinguaxes universitarias, onde há tal necesidade de usar unha metalinguaxe que aparentemente son extremadamente precisos,
mas na realidad non se entende nada e quasi entre eles é como usar 1000 palabras para o que se pode dizer con 10 palabras. Eso é falta de clareza mental. Esa falta de clareza mental provoca estruturas mentais confusas na persoa e depois ten máis dificultades para pensar, evidentemente. Entón, Platón diz que há unha relación. E depois diz que esa relación surge en base a raíces, a unha serie de raíces. Se fala ya dos nomes concretos. E que esas raíces designan as soes, o cual é certo na lingua grega, e iso ven do indoeuropeo. No indoeuropeo, quasi todas as raíces das palabras son imagens de as soes. Todo, quasi todo, non todo, mas moito do que está lá son elementos geométricos e as soes. O movimiento vertical ascendente, movimiento vertical descendente, movimiento lateral, algo que corre, algo que va, algo que se amplía, algo que se contrae. O sea, prácticamente as palabras base moitas ten que ver con iso. E moitas veces se poden explicar de esa maneira. Entón é curioso ese facto. O propio nomen pode non ser, esa é outra cuestión curiosísima dos nomes, há unha discusión ao final, mas en definitiva o tu nomen é ou non é Hermógenes, está a falar con Hermógenes, porque tú non tens o que significa Hermógenes, en ti é evidente que non está. Como unha persoa que se chama, non sei, grande e é pequeno, o pequeno e é grande, o minucioso e non é minucioso. Entón, en ti non está esa palabra, non está ese significado. A ti te pusieron ese nome, Deus sabe por qué. Entón, non é o tu nome. Mas, por outro lado, como non va a ser o tu nome si levas ese nome? É curioso esa... E a mí me vem á mente o facto dun fato. O fato pode non ser o teu. Tu te podes vestir de rei non sendo rei, de príncipe non sendo príncipe, de dama e de caballero sendo un bobo. O te pode vestir de bobo sendo un rei, como se facían en certas festas na Francia. Mas o que tú és é o que tú és. É o tu nome real. Mas o que tú levas é o que tú levas. O sea que tú levas ese fato. O sea, si tú tens un nome, tens ese nome. Que non concorda para nada. Pois, mas, aínda que non concorde, o nome é importante, é moito importante. O peor desprezo que se pode facer a alguén é mudar o nome mal, así, como unha coisa... E ele usa exemplo de cando se muda de nome non escravo, está a dizer, o escravo que non ten o tan mínimo no social que chega ao dono e muda o nome. Ala, así, a vontade, agora te chamas un, ou te chamas dois, ou te chamas como tú quieras. Entón, iso é quasi perverso, é unha forma de anular a alguén, a non ser que se faça con un sentido mistérico, que tamén, por exemplo, en certas escolas mistéricas, as persoas mudaban o nome e asumían un nome de estrela. O, moito bonito, por certo, o, por exemplo, no libro de Alquimista, do profesor Libraga, as persoas asumen o nome do número de chegada a esa escola mistérica. O sea, si tú chegaste ao 101, Hermao 101, Hermao 103, Hermao 105. E é velo, porque ningún número é por casualidad. Se a ti te tocou o 131, é por algo. O sea, bueno, primeiro porque hubo 130 antes, eso é arrasado, mas o facto de ser ese número ten algo. E aquí Platón entra no tema de que o nomen, há un elemento asociado ao nomen que traducindo, digamos de forma máis actual, é como se dixésemos a unha serie de vibrasoes nun nomen que é como unha chave que abre certas portas así e certas non. E unha persoa que muda do nome, muda de vida. Eso é matemático. Quien muda de nome, muda de vida. Só que hai que ter moita coragem para mudar así a vontade de nomen sin sentir unha necesidade interior, porque nunca sabes si ese mudar va a ser para ben ou para mal. Mas unha mudanza de nomen é unha mudanza de vida. É como se o nomen fose unha vibración, un número, y ese número entra en concordancia armónica con otras vibrasoes y en concordancia inarmónica con otras. Y todos no sabemos de qué manera extraña por veces aparecen los nombres. No deja de ser misterioso. Y te llegan, por ejemplo... Es curioso, a mí me van a llamar Carlos, a miña familia. Eso para él es Carlos. Y ya está. Y ya está. Y no en tanto...
no último momento, o mi irmão más bello comenzó a gritar que quiero que se llame José, que quiero que se llame José, que quiero que se llame José. Pues mis pais dijeron, debe ser un anjo o algo que José Carlos. Mas curiosamente ese nombre no apareció en mí hasta que comencé a estudiar en la escuela. Porque a gente, claro, veía mi nombre y decía, o que aparecía no veis, José Carlos. O sea que para a mi familia soy Carlos y para él soy José Carlos. Y es curioso, porque un nombre indica una actitud o sea, mi actitud na familia no es exactamente igual que mi actitud como na escuela, como si fuese un fato diferente. No sé si es un fato diferente realmente. Yo me sentiría mucho con cierto malestar si me llamasen al contrario. O sea, si en mi familia me llamasen con ese otro nombre y en la escuela me llamasen, de ahí no respondo a ese nombre. A mí me llaman José Carlos. Mi nombre es José Carlos. No Joan Carlos, que muchas veces erran internacionalmente en emails y dicen Joan Carlos, o mi nombre es José Carlos. Es otro nombre. Eso de que te muden un nombre no hay que permitir eso. Entonces, ahí surge al final del diálogo una conversa, dice, mas si tú no tienes esa cualidad, no es tu nombre, mas si tienes el nombre, eso está lá, pues está. Es un elemento kármico, a diferencia en que nos hacemos entre Dharma y Karma. Dharma es aquello que tú eres, Karma es aquello que llega a ti, en el escenario en el cual tú estás, o fato que elevas, y que te condiciona, y claro que te condiciona. Después, él sigue a insinuar que todo lo que existe esto dice, no insinúa, forma, cor y son. Forma, cor y son. Y que en la realidad o legislador o sabio quiere pintar con sons a esencia de las cosas. Para eso tiene que ver a esencia de las cosas. Tiene que saber lo que las cosas son realmente. Y tiene que imitar con sons. Mas tiene que imitar a idea, no tiene que imitar o son que faz esa cosa. O sea, no podemos llamar a agua glu, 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 glu. Podríamos, porque o son que faz a agua. O a fuego, pues se podía hacer, ¿no? Y todos nos entenderíamos. O glu, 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 glu. Y con sons, mas esa es la apariencia de lo que significa. No estás a dar una raíz mental y no somos seres mentales. Es como si ahora una música puede imitar a agua, por ejemplo. Muchos grandes músicos intentan imitar a agua y tienen que convertir a imagen mental que les ten da agua en sons, en ritmos, en armonías. Es una cosa muy misterioso eso. No tienen que convertir, no tienen que reproducir o son da agua para expresar a agua. Tienen que ir a raíz mental de lo que es agua para que tú vivas a agua mentalmente y emocionalmente y no simplemente a imagen. Y curiosamente, ouvindo una música de un buen músico, un realmente buen músico, puedes vivir más a esencia de agua que simplemente con los sons de agua, que son banais y son dos sentidos, no tocan la mente, tocan los sentidos. ¿Perciben eso? O sea, no basta apuntar con un dedo y decir esa estrella. Tiene que haber una capacidad de hollar para esa estrella. Tiene que ser arrastrada alma para hollar a esa estrella. Pues no ficas con los dedos, que es lo que pasa muchas veces. Ficas con la definición y abandonas o definido. Perdes o sentido lo definido. Estás siempre con la definición. Y para eso son necesarios instrumentos que toquen a alma las cosas y a mente toca más a alma las cosas que simplemente las sensaciones superficiales de lo que algo es. Entonces, una idea muy interesante, por ejemplo, a una obra de Saint-Saëns, donde está expor, creo que se llama así, cuando él esteve acá en Lisboa, o Ría de Lisboa, y es que tú te sientes agua y te sientes mecido en agua, mas no por la idea musical. O sea, pelo uso da música para elevar nesa imagen mental, nesa vivencia, que pode chegar a ser superior á propia sensación física da agua. Porque toca emotividade, ¿no es cierto? Entonces, outra idea importante. Y Platón dice, da mesma maneira que o pintor usa diferentes pincéis, diferentes cores, misturas cores, o legislador usa diferentes raíces verbais, de raíces de palabras diferentes, tentando procurar a idea
E pode haber moitas sílabas misturadas e letras misturadas que apunten para o mesmo, indiquen o mesmo. Non é só unha, pode haber moitas. Porque os nomes son as imaxes mentais con as quais nós queremos viver a realidade, mas non é a realidade mesma. Nós non estamos a invocar a realidade mesma. Para eso, ainda que Platón non fala, mas insinúa, no momento que diz que é necesario son, ele diz, non é necesario son, cor e forma para construir os nomes que nós usamos. O sea, está quase a dizer, para construir os nomes secretos, sí é necesario son, cor e forma. Porque iso é outro tema que é unha de linguaxe universal que apele aos nomes das coisas da mesma maneira, dunha maneira invocativa, o sea, dunha maneira executiva, real, chama. Igual que cando nós, que sabemos que temos tal nome, alguén nos chama e nos viramos a cabeza. É convencional, é máis ou menos convencional. Mas imaginen que alguén subese o noso nome, si é que existe, un nome secreto da alma. Aí non é que virásemos a cabeza pela convenção, é que a nosa alma era pulsada directamente e quen tivese ese coñecemento quizás teria poder sobre nós. Daí a famosa lenda egipcia do nome de Ra, que Isis roba o nome de Ra e ele non quería, mas finalmente roba, e a tragedia que desperta, etcétera, etcétera. Ou a tragedia de cando se sube o nome de Roma, que era secreto, e se transmitía en certos cargos moito altos, se transmitía como un secreto importantísimo que non se podía revelar, e alguén minimizou e falou en público, o dis a xente cual era o nome, e, bueno, eso foi un pecado de impiedad e a persoa foi penada con a morte. Foi perseguida por toda Italia até que o mataron. Mas é que con eso Roma, en certo modo, ya morreu, abriu a porta da súa esencia e por aí podían entrar, por aí metían a faca. E era amor, ¿no? Era Roma ao contrario, o nome secreto de Roma. Tiña 3 nomes, o nome secreto, o nome da alma e o nome público, do corpo. Roma, Flora e Amor. Eran os 3 nomes de Roma. Corpo, alma e espírito. E isto nos leva a un misterio, para nós, pelo menos, e é que se diz, Blavatsky explica, que nas escolas iniciáticas há unha lingua que é a lingua dos iniciados. E que esa lingua é realmente, é como a linguaxe máquina da natureza. Igual que há unha linguaxe máquina ou unha linguaxe do computador que permite facer nacer o que nas, há unha linguaxe de formas geométricas, sons e cores que aplicado permite ir á esencia das coisas e permite chamar a esencia das coisas. Evidentemente é secreto iniciático. E o mismo en todas as escolas iniciáticas de todos os tempos. Eso non variou, porque non convencional. E dicía Blavatsky que un iniciado de verdade ten que aprender iso. O sea, se alguén ven e dice, soy iniciado, e dice, ¿tú sabes censar? No, entón non é un iniciado. Ala. Mais simples. Son formas geométricas, cores e sons. Que no que se basa o mantrayana, a ciencia dos mantras. Os mantras son sons que van junto con formas geométricas que se imaginan e cores nesas formas geométricas. Que eso podes chamar os espíritus da natureza ou podes chamar as coisas, se soubésemos, claro, a ciencia dos mantras non é sensar, iso é outra, é máis alén o sensar. Mas se basea neso, se basea en como con sons, neste caso, abrir portas, ou chamar presencia, ¿no? Portas de todos os planos de conciencia, ou aínda provocar efectos, porque se chama os poderes da natureza. E se usemos certos poderes ou certos nomes e tivésemos vontade para chamar, porque non só é usar o nome, é ter vontade para chamar e non ser arrastrado, ¿no? por ese poder. A xente pode facer efectos atribuídos aos magos e aos feiticeiros tamén, que tamén saben algo disso. Ben, Platón, cando diz non mudar un nome por outro, diz, por exemplo, se é un cabalo non podemos chamar homen, e se homen non podemos chamar un cabalo. É curioso que teña usado esa imagen, porque no fondo o centauro é unha mistura homen-cabalo. O que quer dizer que, na realidad, un arquetipo, que é o arquetipo cabalo, e é un arquetipo que é o arquetipo homen.
e os cruzamentos son perigosos. O sea, o mito do centauro na Grecia non é que eles tiñan visto homes con forma de cabalo, era mítico, ¿no? O sea, con corpo de cabalo e torso de homen. Era unha forma de falar de persoas que estaban moito elevadas pelas paixões. Geralmente os centauros eran arrastrados completamente pelas paixões. E hai moitas historias mitológicas que falan de iso, porque eran medio animais. Ainda que tiñan peito de home, cabeza de home, mas tiñan unha parte animal moito grande. Pero sería que fose ao contrario, ¿no? Que fose como o minotauro, corpo de home e cabeza de touro. Eso é moito peor, porque a cabeza indica o superior, que o superior sea o touro e o home que mande sobre o home é o símbolo do eu inferior. Porque no eu inferior, aquilo que debería ser propio do ser humano, que o corpo como símbolo é gobernado pelo peor. O mellor é gobernado pelo peor. É o egoísta. ¿No? Entón, o facto de que xa diga ese exemplo ten que ver con o centauro. Depois dice algo moito interesante, que existe un discurso verdadero, unha palabra verdadera e unha sílaba verdadera. E existen na que non son verdaderas. De logos a letés, o discurso verdadero. É un concepto que se usou moito na Grecia. O discurso verdadero, a palabra verdadera. De facto, un dos libros que falaba de Jesús Cristo, de Jesús na antigüedade clásica, o nome que tiña era o discurso verdadero sobre, neste caso, sobre Cristo. De logos a letés. Un libro que se perdió, pois falaba de coisas que non se quería que se subesen e ficou completamente. Desapareció. Mas se dice que está en alguna biblioteca que alguna vez aparecerá. De logos a letés, o discurso verdadero. E ele diz, se o discurso é verdadero, cada unha das súas partes ten que ser verdadero. É unha idea moito interesante. Porque non dixemos, posso compor, porque un discurso é un asao, é un ser vivo, en certo modo. Posso compor un asao con meios legítimos e algún ilegítimo, porque non. O que existan moitas verdades, mas alguna outra mentira para poder chegar a onde quero chegar. Non. Nese momento, ya todo él se convierte en un logos falso, o sea, en un discurso falso. O sea, o máis pequeno detalle que non concorde con unha realidad afecta a toda esa realidad. Perceben eso? Eso é... Porque se un pato, o que nos dixemos, ten pico de pato, ten patas de pato, ten todo, as 100 preguntas que facemos ao pato, ten. E se son 1000, ten. E se son 10.000, ten. Non pode ter nada que non sella de. Entón, un discurso non se pode construir con fins inmorais nada moral. É a famosa frase, ¿no? O fin justifica os meios. O sea, un meio injusto para un fin justo, non se pode. Platón dice que para nós un pouco provoca incertidume, porque tú dirías, mas unha palabra verdadera nun parágrafo falso, pois para Platón esa palabra é falsa. O sea, unha palabra verdadera nun discurso falso é unha palabra falsa, porque ten que estar en concordancia con o todo. Esa palabra, mas está expresar unha imagen mental verdadera, sí, mas é falso. Si está dentro dun texto falso, é falso. Todo que está nun texto falso é falso. É curiosa esa idea de... que fala dos detalles, da importancia dos detalles e como os detalles nos mostran a realidade de algo. Porque cuando algo é verdad, ten que ser verdadero todo el. Non pode ser verdadero unhas partes. Porque quien dá o valor a parte é o todo. Quien dá o valor a parte é o todo. O sea, non é a parte que faz o todo, é o todo que faz a parte. Unha idea curiosa. O sea, ele va sempre de encima para baixo. O sea, o ser humano, neste caso, o código genético, que é o nomen físico secreto de cada un de nós, o nomen físico secreto é o noso código genético. Aí está o noso corpo enterito, con todas as súas doenzas, con todas as súas posibilidades, con todas as súas... Claro, non é un nomen fácil, non é un nomen longo, mas aí está. Entón, aí ese todo que iso se va a manifestar en cada unha das partes. Non é a suma da parte que xera o todo. É o todo que dis a cada parte o que é, e esa parte
en cierto modo, posta no lugar que corresponde, pues convértese en verdadeira. E iso é válido no discurso tamén. Esta é unha idea moito interesante. O discurso verdadeiro e o discurso falso. Porque se o discurso é verdadeiro por entero, en cuanto que as súas partes non son, non pode ser, porque as partes ten que ser verdaderas igualmente. Isto como unha persoa justa nun mundo injusto. Nun mundo non. Unha persoa justa nunha sociedade injusta fica vinculada a esa sociedade. Se unha persoa nobre, justa, mas se mete nun club de mafiosos, o sae o fica mafiosa. Non há outra hipótesis, non há outra hipótesis. É así, non? O sea, van a facer coisas que tú es cómplice, porque es que tú estás nesa red. O sea, tú sabes, tú participas de alguna manera, tú te beneficias, tú tal, estás nesa red. Despois, Platón diz que non pode haber un relativismo dos nomes, das coisas. O facto de que sean diferentes en diferentes cidades os nomes non significa que en cada cidade teñan tentado captar con os seus sabios o valor de todo aquilo que é nomeado. Igual que as leis. Tú non podes dizer que porque algo que é legal nunha cidade non seja legal noutra cidade e aquilo que é quasi non só permitido, máis recomendado nunha cidade, na outra pode estar prohibido. Mas eso está dentro dunha red. Non podes pegar só o facto isolado. E aquel que faz a lei, pelo menos se imaginamos o mundo antigo que a xente había sabios que se esforzaban en facer a mellor maneira posible, non era simplemente vamos a reunirnos e a ver que sae. Esas leis tentaban captar elementos justos nese momento, pelo menos, desde esa perspectiva, desde esa evolución, que non sempre a mesma evolución da alma humana, ou pelo menos o estado en que está. O sea, que non é relativo. O que facían os sofistas é relativizar todo. Todo é relativo. Os nomes das palabras son relativos o que para cada persoa. Non existe a esencia das coisas. O nome en que damos a esencia é un nome e cada un pode usar o nome que quera e, en certo modo, a súa existencia depende de nós. É tan relativo que ni siquiera existe se para nós non existe. E Platón diz, as coisas existen aínda que non saibamos que existen. Evidentemente. Os virus mataban vikingos aínda que os vikingos non sabían nada dos virus. O sea, podían non ter consciencia, non entraban no seu escenario mental, mas existían. As verdades existen, os seres existen, as coisas son o que son independentemente das nosas opinións. Eso é importantísimo. E os nomes que ten que recibir ten que estar asociado a aquilo que son e non a nosas variadísimas e continuas opinións, ou pelo menos en concordancia con o que son. Non vamos a poder evitar que a nosa mente entre no xogo, mas pelo menos tentando captar aquilo que é a esencia. Si non se capta, sempre va a ser, por eso dice, o sabio, un facto para él, para Platón, en contra do relativismo moral ou do relativismo dos nomes, é o sabio. É curiosísimo. Ele diz, tú és máis sabio ou menos sabio. Unha persoa é máis sabia ou menos sabia do que outra. Dá máis luz interior ou menos luz. Eso é un facto. Non há relativismo moral neso. O sea, eso é así. E cualquier persoa que teña bon senso recoñece que unha persoa ou é máis sabia ou é menos sabia. Tú dices, no, eu veo máis sabio, outro dice, no, eu veo menos sabio. No, o sabio é o que faz as coisas en armonía e o resultado é armónico. O ignorante é aquel que faz as coisas mal e o resultado é dor. E iso se ve. O sea, se ve, se non no momento, se ve nos resultados. Entón, Platón explica que há un polo e tú te aproximas ou te afastas dese polo. O sea, unha medida, no cualquier cosa é un polo, todo sirve como medida. Neste caso, está na contradicer a máxima de Protágoras de homen é a medida de todas as coisas. Non, as coisas son o que son. Tú, e cando dices homen, aquí se refere a cada persoa é a medida de todas as coisas. Non, de ninguna maneira. Tú non podes por nome. O nome ten que ser posto pelo sabio. Porque o sabio é aquel que ve. E como ve interiormente o sentido das coisas, va por o nomen.
E quando por veces jugamos a que unha persoa muda o nome das coisas a ver se iso encaixe, se outras persoas imitan, e outros imitan, e outros imitan, o agarra porque há unha necesidade psicológica ou de repente se converte en algo práctico. Non sei, cando se faz as aspas con os dedos, que non soporto facer eso, o sea, non consigo soportar, prefiro mudar o ton da voz que facer así para dicer as aspas, mas eso agarra, mas no, ten que haber un polo fixo. Há unha fábula antiga, clásica, que dis que nun lago había un pau. E todos os pásaros tiñan a ese pau que, en certo modo, era o rei do lago, porque todo se facía enrelaxado con ese pau. E a xente dis, mas, na realidade, este pau non nos está a gobernar, está a facer nada. Nos facemos o que queremos. Vamos a tirar o pau. Tiran o pau e no momento de tirar o pau comezan a chegar os abutres, outras aves, falcóns e demás, que comezan a comerse todo o que había no lago. Ese pau afastaba, o que facía era afastaba os poderes oscuros do seu para esos animais. Mas non só, ese pau daba as distancias. O sea, era un elemento fixo que indicaba un lugar, e ese lugar daba as medidas das coisas. E, en certo modo, a lei non é alguén que ten que reprimir severamente, se non ten máis remedio, ten que facer. Mas a lei non está para que castigue a xente, a lei está para ter un polo de referencia, un elemento fixo de referencia en concordancia con o máis sabio que podamos elaborar e que quizás sea necesario mudar en algún momento, mas por enquanto está lá. É unha referencia. Sin referencias, voltamos ao caos. Outro elemento interesante que él menciona é o tema dos nomes dos deuses. Él diz, nós non podemos falar, reflectir, facer filosofía en relación con os nomes con que os deuses se chaman entre eles. Diz, eso é absurdo. De facto, é como dizer, só tentar falar desto é altamente impiadoso e peço disculpas por este discurso. É curioso esa... Entendiendo por deuses os arquetipos. O sea, nós vamos a ver como esos arquetipos ou ideas superiores inciden na mente humana, mas que son eles en sí mesmos? O cual é a relación deles con eles? Eso completamente un misterio. E tamén outro misterio dos nomes que menciona Platón é o facto de que un animal non ten nome genérico, é un can, é un lobo, é unha pomba, non ten nome. Cando se põe nome é porque está a ser individualizado, que hai moita xente que ten quintas de animais para matar, o último que queren facer é por un nome ao animal, porque é que non é que sacrificásemos un toro, é que sacrificamos a tal nome. Entón, un animal non ten nome, mas na medida que se está individualizando, se está dicindo, este é este, e para mí é importante porque tal, comeza a ter un nome, O ser humano ten un nome, pode ter un nome diferente en diferentes escenarios, mas ten un nome na realidad, se entende que é aquilo pelo cual é identificado. O sea, os animais non ten, os homens ten un e os deuses ten moitos. É o que se diz. Claro, qual é o significado de que os deuses ten moitos nomes? Eso. Tamén a linguaxe, Platón se refere a linguaxe, o sea, existe unha linguaxe mental do ser humano, onde o ser humano expresa as súas realidades mentais, que tenta copiar a natureza por un lado, o mundo das ideas por outro, o sea, tenta meterse no medio e traballar puxando dos cordeliños dos dois e unindo, atando, na realidad, do mundo das ideas ao mundo das imagens da natureza. Mas todo ten unha linguaxe, O sea, a pedra ten unha linguaxe para cortar dunha maneira e non cortar de outra. As flores ten unha maneira para poder expresar a súa beleza de mellor forma, menor forma. Os copos ten unha forma para beber e os vasos ten unha forma para reter a terra. O sea, todo ten unha linguaxe.
que o modo certo, armónico de facer as coisas e que está dictado pela propia natureza. Da sao que se va a facer ou a propia natureza do que te rodea. O sea, todo ten unha forma de ser ou unha linguaxe. E os propios, como dicía moito o profesor Libraga, non podemos chamar da mesma maneira a un gato que a un can. O sea, un gato, ps, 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 tú faces ps, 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 a un can e fica indiferente. O sea, e de facto cada animal tería a súa forma de chamar. Da mesma maneira, en Egipto, se dicía que eles, a través da ciencia hermética, desenvolveron o poder de chamar aos poderes invisibles e tiñan a súa maneira de chamar, sabían como chamar. Non se podía chamar de cualquier maneira, tiñan a súa linguaxe. E un animal, aínda que nós temos unha linguaxe mental e o animal en principio non o ten, mas un animal ten a súa linguaxe, a linguaxe gestual, que é máis poderoso, igual que o linguaxe gestual humano é máis poderoso aínda que o mental das palabras. E tú non podes violentar iso. O sea, un experto en animais, o primeiro que aprende, se non quere morrer no camiño, especialmente son animais selvaxes, é que te está a dizer con os seus gestos. Son gestos de simpatía ou de antipatía? Son gestos de agresión ou son gestos de cariño? Te está a reconocer como chefe ou te está a dizer ou te va a enfrentar para... Eso se estuda, ¿no? O primeiro que tens que estudar cando traballas con animais é iso, ¿no? Para non... Tens que aprender os signos. Muitas veces son pequenos signos. É unha linguaxe. Todo é unha linguaxe. Violentar a linguaxe das coisas é darse contra o muro, é estelarse de cabeza contra o muro. Por iso a sabiduría é aquela que sabe ler a linguaxe da vida. E comprende a linguaxe da vida, comprende a linguaxe dos seres, a linguaxe das persoas, a linguaxe das almas, sabe o que é cada coisa, que é o que quere cada coisa, como se expresa cada coisa, porque ten luz interior, e con esa luz interior ve. Entón, no fondo, a sabiduría é un coñecimento da linguaxe da realidade. Os elementos químicos ten a súa linguaxe. Non podes tratar con eles de cualquier maneira. Tens que misturar en proporciones debidas e en condiciones debidas, si non queres que explodan. O sea, a formas de facer. Esa forma de facer está dictado pela propia natureza, non por aquilo que tú queres. Por eso, o problema de unha sociedade que face o que quere e consigue, porque mete forza e o consigue. Apresado o consigue, igual que se non queremos cortar algo, o cortamos. Ya que sea con unha pedra o cortamos. Mas violentan. O sea, llegan una violencia no entorno enorme. Y evidentemente eso cae después sobre aqueles que cae sobre eles, sobre todos que estamos perto deles, evidentemente. O sea, non se pode facer de cualquier maneira algo só pelo facto de ter forza. É como eu teño forza, humillo a esta persoa. Muito ben. Como fez Kissinger, ¿no? Con o rei con o Shah de... No, era Shah, no, era en Siria, con o rei de Siria. O humilló de forma brutal. E como él, ya en sí mesmo, non é que fose un anxo da presencia de Deus, pois, ben, tú tens misis, eu vou a fabricar homes bomba. Vou a mudar, cada un usa o seu poder, vou a falar con os teólogos musulmanes e vou a dizer que muden certas coisas para que isto non seja aceptable, cando non era aceptable, estaba prohibido eso na propia legislación coránica, na forma, no entendimento do... E que ainda escolas onde se posan crear esta... Claro, tú faces as cousas máis violentas. É como a visita agora de Nancy Pelosi, non sei se vieron a Taiwán. Non digo que sea ben ou sea mal, habría que saber moita alta política para saber se iso é bon ou non é bon, correcto neste momento ou non correcto. Mas o que é evidente que eso mete tensao, mete enorme tensao. Que é o que queren, evidentemente, para algo. A cuestión é se esa é a forma sabia de facer as coisas ou simplemente indica un xogo estratégico de xadrez, mas que non respeta os principios da natureza humana. Se non respeta, as consecuencias van a chegar. E así con todo. É evidente, ¿no? As cousas non se facen de cualquier maneira. As formas, como dicía o profesor Libraga, as formas e formas de pegar unha rosa. Se tú non sabes pegar unha rosa, te feres con os espiños, por máis bela que sella, por máis suave, por máis frágil, por máis terna. Non está feita para ser agarrada con violencia, está feita para pegar con delicadeza. E hai formas e formas de pegar unha rosa. Facemos unha pausa, son moitas ideas. Claro, o legislador é aquel que
que va a determinar qué pode facer cada o que se pode facer con. E para iso hai que pôr os nomes adecuados ás coisas. De facto, ainda no mundo jurídico, a chave do mundo jurídico é pôr os nomes correctos ás coisas. Non é mismo un crimen que un homicidio, que un tal, que un... O sea, elementos importantísimos para determinar si unha categoría ou outra. E depois, cada categoría va a ter unha pena, ¿no? Esa é a... Só que, claro, esos nomes poden ser armónicos o ben construídos ou non tan ben construídos. Ese o... Por eso, cando dixían a Confucio, si você vai a gobernar, que é o primeiro que faría? O primeiro, ajustar os nomes. Ajustar os nomes ás realidades. Os nomes que damos ás coisas que se ajusten realmente. Sí, que en cousas físicas é moito fácil. A agua é a agua, e o fogo é o fogo, mas cando nos vamos ao mundo moral, aí já a natureza das nosas ações, por exemplo, depois é unha idea interesante que o nomen é a esencia que se transmite de pai a fillo. Claro, é así, en certo modo, no ADN, o pai e mae, os nomes deles geran un nomen propio que é o nomen fillo, que é o ADN do fillo, con as súas características. Mas aínda con fillos da alma, que é o que Platón dá máis importancia, o fillo da alma é como se fose un ramo que gera outro ramo, ese ramo gera outro ramo, que el mismo foi gerado por outro ramo anterior e unha mesma esencia que se va abrindo como unha árbore. E aquilo que pasa de uno a otro é o mesmo. O sea, há un refrán sobre eso, ¿no? Tal pao, tal revento, ¿no? Tal ramo, tal revento. Há un refrán español que tal ramo, tal revento. O sea, a mesma natureza. Entón, o nomen va pasando a través de. E por eso... Sí, mas sí, tal é o mesmo. Pois aquí no, aquí tal ramo, tal revento. Mas, por exemplo, o propio Platón usa o exemplo do anax. O anax é o rei. Anax é a palabra con que se designa o rei. Ele diz, pode haber outras palabras semellantes que apuntan exactamente ao mesmo, como a palabra Héctor. Héctor significa posuidor. Porque o sentido do rei era que él era o elemento que... Él era a cesta onde estaba todo. Él era a colmeia. O rei era a colmeia. Non era simplemente a bella reña. Era a colmeia entera onde estaba todo o que estaba no reino. Que eso pasou depois a Edad Media, ese concepto. O concepto de rei se manteve da mesma maneira. Entón, ele diz que o fillo do rei recibe o mesmo nome de rei. Mas claro, o propio Platón diz, mas quizás non sea só fillo físico, sino aquel fillo que nace das palabras, o sea, o fillo da alma. Cuando, por exemplo, en as máximas de Tajotep, dicemos, se un fillo non obedece a tua disciplina, se non faz o que debe facer, si está sempre a protestar, si tal, bueno, diz, un desastre, ¿no? Diz, ese non é o tu fillo. É interesante. Cando se fase, non é fillo do tu cá, o cá é o duplo, non é fillo da tua alma. E nas anotações se diz, esta palabra se pode entender como fillo de sangue ou como fillo da alma. O sea, si tú educaste a alguén e eso, como Platón propio diz no Crátilo, ya non é de ti, é un monstro, usa esa palabra. Cuando non é de ti, é un monstro. O sea, cuando dun cabalo nace un boi, é a imagen que usa, eso é un monstro. E ten que recibir o nome daquelo que nace, non daquelo que o criou. O sea, si nace un boi do cabalo, non pode chamar cabalo, é un boi, é a categoría do que é, non de onde que procede, mas eso porque está variado. O normal é que existe unha continuación. O sea, o fillo da alma dun filósofo é un filósofo. O fillo físico non é ninguna garantía, mas o fillo da alma é. O fillo da alma dun artista é un artista. O sea, un pintor transmite o seu genio a outro pintor. É o fillo da súa alma. E iso faz que un mismo nome se poda perpetuar ao longo de miles de anos. Esa quizás é a explicación do misterio de por que nas dinastías egipcias se dicía o rei Horus, o rei... Bueno, cualquier rei. O rei Osiris, por exemplo, gobernou durante 5.000 anos.
Pois, e non sería unha dinastía de discípulos, o propio Menes. O Menes fez unha obra de unificar o Baixo Alto Egipto, e dixe, naquela época unificar o Alto e o Baixo Egipto tiña que ser un tema difícil, porque só viajar dun lado a outro era un ano, prácticamente, 6 meses. Entón, como consigues solventar todos os problemas? E o que se nos diz é que, na realidad, ese Menes era un nome genérico. Era un nome que levaba él e o seu discípulo, e o seu discípulo, e o seu discípulo, e o seu discípulo, e o discípulo, que siguieron a mesma tarefa até que terminaron. Que foi voltar a unificar o Alto e o Baixo Egipto, que era eso, todo, cada un era su padre e su mãe, e cada nome tiña os seus propios deuses, leis, e estaban todos en discordia, conseguir voltar a facer unha nación. E iso foi tarefa de Menes, mas Menes posiblemente durante 1000 anos. Claro, 1000 anos, moitas gerações, 50 gerações pelo menos. Ou, por exemplo, quando aparece Tot foi o mestre desta escola durante 1000 anos. Bueno, Tot era o nome genérico do sumo sacerdote, igual que quando dixemos Zoroastro, ¿no? Zoroastro era o nome genérico do sumo sacerdote da religión persa durante, pues, claro, en cuanto que viva a alma, a través das diferentes persoas, é a mesma identidade, a non ser que naxa un monstro. O sea, o nome a designar unha esencia, e esa esencia pode pasar de uns aos outros. E en certo modo o que está presente é a finalidade. Pois, diferentes medicamentos que sirven para o mesmo, aínda que teñan diferentes nomes, son facen como se fosen o mesmo medicamento. O sea, en certo modo, a idea é de que os nomes son finalidades, atenden á finalidade. O sea, diseñan unha ação, ou unha imagen, ou un poder, ou un... Por iso pode haber diferentes nomes para expresar o mesmo. Iso é o mesmo realmente. É o que nos chamamos sinónimos. Nos dicemos, mas os sinónimos nunca son totalmente sinónimos. No, mas moitas veces sí. O sea, o contexto pode facer que seja exactamente o mesmo. O meu rebento o meu fillo, por exemplo. Esa é... Depois, outra idea moito importante na teoría da linguaxe de Platón é que a linguaxe é un ser vivo, ten vida propia, ou é a sao de un ser. Ele diz, non son unha especie como de seres asasoes? O sea, unha sao é como un ser. O sea, non só a sao feita, por exemplo, a obra construída, ¿no? Que se construye un predio, ese predio é un ser que ha cristalizado, pues eso, ensinamentos, esforzos, ten unha vida propia como predio, por eso ten un nome. Mas non é só o traballo feito, é a sao, toda a sao, na realidade, é como un ser. O sea, a sao é un ser que nace de outro ser. O sea, un ser, cando está allí, o rastro que deixa atrás de sí, ese rastro é outro ser. Se entende iso? É moito intuitivo, máis ben, non? O sea, o que se deixa, a obra feita, e non só, sino a propia sao como tal, é un ser. Dice, non son unha especie de seres asasoes, e falar non é tamén unha sao, falar é unha sao. Curiosamente, na mentalidade indiana, cando se fala de asoes, se fala das asoes que faz o ser humano, e unha delas é a falar. Falar é a sao. Quien está a falar está a agir, está a transformar a realidade, está a pôr en jogo todas as súas facultades cando está a facer. Non só a palabra, é o gesto, é a atenção, é o olhar, é unha sao. Eu, cando faço un curso de 3 días como o que fixemos no fin de semana, geralmente fico 1 kilo máis magro. A pesar de que que como bastante, non pouco. Debería facer moito máis cursos desta natureza, penso. Mas é verdade, fico... Pues claro, é que falar, cando metes a alma no que estás a falar, cansa. Estás a deixar a tu alma. Se fose un ente mecánico, pues quizás non sería tan esforzado. Entón, é unha sao, ten vida propia, é unha realidade en sí propio. O que faces e a obra que deixas feita. Claro, dis, mas toda sao ten que ser feita a súa maneira e non de cualquier maneira. Por iso, o falar debe ter unha serie de regras, a sintaxis, algo que nós chamamos sintaxis, morfología,
fonética, non podemos mudar a vontade. Non pode cualquier persoa facer o que quera. Non é bon que eu diga isto porque eu maltrato a linguaxe en portugués. É un desastre. Mas non deberías... O sea, teóricamente, se debería facer un esforzo para ajustar o máximo posible. Porque estás a mudar a propia natureza das coisas cando mudas a forma de facer. E nomear o nomen é o masao, porque forma parte do falar. Falar é o masao, é un ser. O nomen forma parte do falar. Logo é o trasao, logo corresponde, apunta a un ser, está vinculado a un ser. Nomear as coisas é diferenciarlas daquilo que non son. Unha idea curiosísima. É o efecto da lanzadeira, o sea, o mismo que faz a lanzadeira. Para tecer é necesario a lanzadeira que separa, non? O trama do urdime. Falar é como tecer. A través das palabras ensinamos o que os seres e as ações dos uns aos outros. O sea, eu posso dizer, tal persoa corrió, e non hai que pôr a alguén a ver que está a correr, sino, claro, ese é o grande poder da mente humana. Non precisa mostrar algo físico a alguén. Pode dizer, e a persoa imagina aquilo que sucedió. Ese é o grande poder da mente humana. E a partir de aí se começa a construir. Cando nomeamos, Platón diz que o que facemos é ensinarnos algo os uns aos outros. Diferenciar, por medio das palabras, as maneiras de ser dos objetos. O sea, a través das palabras estamos a diferenciar a natureza daquilo que estamos a nomear. Daí a importancia dun bon linguaxe. No budismo, por exemplo, tiñan escolas de retórica e de lógica que dedicaban muitísimas horas. E non era para aprender a persuadir, era para falar ben, para falar correctamente. Porque falar ben exige pensar ben. Exige modelar na mente aquilo que queres dizer e justificar e afinar, perfilar ben as ideas. O sea, que o nomen ensina e diferencia os seres como a lanzadera diferencia os fios do tecido. É unha imagen que ele usa moito interesante. O nomen das coisas, o nomen dos factos, o que importan son certos elementos distintivos. Non ten que estar exacto. Platón diz que Platón o que faz en todo o libro é convertir frases en unha palabra. Evidentemente, eso para un etimologista é unha aberração. O sea, cualquier persoa que estude linguaxe, como construís unha palabra con unha frase. Mas él diz, da mesma maneira que nos nomeamos una letra con una palabra, por ejemplo, decimos, o de, por ejemplo, o, pues, nos no facemos moito, ¿no? O agá, en este caso sí, o agá, agá, a, o agá, o a jota, en este caso sí. En griego, todas as letras, alfa, beta, gamma, delta, eta, todas son una palabra, o sea, cada letra se escribe con una palabra. Entonces, el faz o contrario, converte unha orasao nunha palabra. O sea, todo o crátilo é a conversao de orasoes que él diz que originan esa palabra. E que o legislador teve en conta iso cando fez esa palabra. Claro, desde a perspectiva histórica, etimológica, exacta, é fácil dubidar de isto. E dice, isto non é así. E é casi garantido que non é así. Porque tú vas vendo as etimologías, primero as etimologías prácticamente de todas as linguas ven de linguas anteriores, o sea, non se originan só numa. Prácticamente todas as nosas linguas ven do indoeuropeo. Agora estoy estudiando un pouco de hitita e é curiosísimo ver muitísimas palabras portuguesas, españolas, francesas, italianas que están prácticamente iguais no hitita. E dices, que faz no hitita iso? Pois o hitita é o primeiro indoeuropeo escrito na pedra, o sea, que se conserva. E entón, pois, há moitas palabras do indoeuropeo que do indoeuropeo pasaron a grego, do grego pasaron a nosas linguas, das nosas linguas e son prácticamente iguais. Caquía, por exemplo. Caca. Que caca? A crianza se diz caca. Eso, caca. Cando algo que non queres que faça, caca. Claro, caca non é só o que sae pelo intestino grosso. Caca é mao, o mal, o que está mal, a maldad, caquía.
en griego, ekakia. Esa palabra es idéntica en indoeuropeo, en sánscrito. Caca, mal. En griego, caco. Llegó un caco y robó, ainda está la palabra caco. Aquel que roba, que mata, es un caco. Existe en portugués, ¿no? Palabra caco. Aquel que roba, mata. ¿Eh? Ah, no es el mismo significado. Caco en español y en griego es aquel que faso mal. Que ven de noite, te roba a casa. Llegó un caco y robó de noite a casa. O caco. É o mau. É o mau. Entón, é difícil facer a operación de convertir unha frase nunha palabra cando vemos que há árbores etimológicos dos quais já fala Platón das árbores etimológicos e como se entrelazan as árbores etimológicos de diferentes culturas, linguas, se van transferindo os uns aos outros. O sea, faz nesta obra un análisis da linguaxe que é verdadeiramente increíble. Respecto de caquía, una idea importante que después, si no me va a dar tiempo a ver, que no me va a dar tiempo por lo que veo, voy a decir agora. Caquía é aquilo que obstrue o movimento natural das coisas. O ben é o movimento natural dos seres e de todo o que há. O sea, cuando as coisas van, eso é o ben. Cuando as coisas non van, é o mal. Prácticamente él dice que grande cantidad de palabras fueron forjadas con respecto a ideas do movimento. Si o movimento flúe, si é libre, si non é libre, si é interrompido, si há unha atadura ao movimento. O sea, quase como si o movimento fose a alma que originou prácticamente todas as nosas palabras da linguaxe. Unha idea moi interesante. Converte o movimento en causa de prácticamente todas as imaxes mentais. E é que, curiosamente, no sánscrito é quase así. O sea, no sánscrito, que é o máis antigo que temos indoeuropeo, sánscrito védico, no sánscrito muitísimas palabras son asoes. E as asoes son movimentos. Un asao sempre é un movimento de algo, ou para algo, enlazado con algo. Ou está constituído por unha serie de movimentos. Entón, ele diz que o movimento é a causa. E ele põe moitos exemplos. Por exemplo, a alegría é o movimento, como era? O movimento armonioso da alma. Eso é a alegría. A maldad é a interrupción do natural movimento dos seres e coisas. O sea, unha semente se ten que convertir nunha árbore. Ese interrupción é o mal. Aquilo que impede o curso natural das coisas, o deber ser das coisas, eso que nos amamos mal. E realmente, eu teño meditado durante muitísimos anos, cada certo tempo, e é que é verdad. Aquilo que non va é o mal. É o mal. O mal é cando algo non va. Nos dicimos, eso está mal. Que está mal significa que non funciona, que non se chega, que é un impedimento, que non faz as conexoes, que non dá o que tiña que dar, que non faz o que tiña que facer. O sea, há unha interrupción natural da orden natural das coisas. É curiosísimo. E o ben é que va naturalmente. Que va. O sea que Platón o que faz é convertir en frases e aí está o facto das definicións que el dá ao longo de todo o libro é quase un manual para entender, bueno, miles, non, mas centos de conceptos entendidos a través da orasao que etimológicamente a constituir. Por exemplo, el faz derivar a palabra, no digo a frase concreta porque no vamos a, más podéis ver no libro, todas as frases asociadas a cada palabra. Cada palabra é unha frase que se convirtió contraindo esa frase, se convirtió nunha palabra. Por exemplo, o deus Zeus, el faz derivar de dois conceptos que non explican moito. Ele diz que Zeus é o rei da vida universal. O sea, é o espírito que reina en todo o universo. O faz derivar de Zena, que curiosamente Zena, ainda que ele non explica, era un Zeus especial para diferenciar de Zeus como pai de todos os deuses no Olimpo. O sea, estaba o pai dos deuses no Olimpo, era Zeus. Mas o Zeus Zen era a grande vontade que move o cosmos entero. Era diferente. O sea, Zeus Zen era un concepto quasi monoteísta. O
é un elemento quasi monoteísta dentro da religión máis antiga grega. Mas tamén faz relacionar ese Zeus con día. E día é unha palabra que en indoeuropeo significa, e esa é a raíz etimológica que se dá a Deus, é día. Día significa luz, é a luz. Diaus, luz o seu. El diz que os nomes que dá Hesíodo aos deuses, ou que dá Homero, están perfectamente ajustados. Por eso non é unha obra de un pastor que estaba a meditar, ollando as estrelas en cuanto o seu rebaño se movía para acá, para lá, e comenzou a facer os poemas da Teogonía. Non. A obra da Teogonía é unha obra extremamente complexa para ajustar exactamente os nomes dos deuses aos seus significados íntimos. Claro, por que cada deus dos máis de 312 deuses que aparecen na Teogonía de Hesíodo ten o nome que ten e aínda, por exemplo, cando comeza a nomear as Nereidas, máis de 50 nomes de Nereidas, e algúns que facen o prólogo do libro dicen, non, representa diferente forma de facerse as ondas no mar. Que si é máis grande, máis pequena, con unha espuma máis tal... 50 nomes. E de facto, o significado dos nomes é semellante a diferentes formas das ondas do mar. Mas, evidentemente, aí ten que haber máis. O sea, esa forma de ver as ondas do mar están a expresar ideas que non sabemos a que se está a referir. O propio nome en deuses ven de theoi, que en grego, que ven da raíz thein, que significa correr, os que corren, os que causan o movimento, os que son a esencia do movimento mesmo, que circulan libremente. Os planetas que están sempre a correr, ¿no? Os vemos sempre a correr. Por eso eran os carros dos deuses. Os daimones, por exemplo, el diz que son as almas de oro. Mas pela descrición que faz desas almas de oro, máis ou menos debemos entender que esas almas de oro eran equivalente a un Buda, a un Cristo, o sea, algo extremamente elevado. O oro, claro, por eso os egipcios decían, o jet de oro, o pilar da estabilidade de oro, era o símbolo da cuarta iniciación. O sea, ser de oro era a cuarta iniciación. Ter a alma de oro era a cuarta iniciación. Non era simplemente ser un home bon. Dice, os daimones son aqueles que, sendo homens, cuando morren, se converten en guardiáns da humanidade. O sea, ya non deben nada ao tempo, ao karma, diríamos nós. Se converten, como dice Hesíodo, en habitantes sagrados da terra e son os guardiáns da humanidade. Son un concepto equivalente ao concepto dos pitris, por exemplo, na India, os paes, os antecesores, aqueles que vigilan a humanidade entera, ou ao concepto dos nirmanakayas. Aqueles que chegaron ao nirvana, rejeitaron a nirvana e se converten, cando morren, en guardiáns da alma da humanidade. E faz a etimoloxía de por qué. A palabra psique, que curioso é alma, a palabra alma, é aquela que refresca. A alma refresca as coisas. Dice, esa é unha das etimoloxías. Outra etimoloxía que faz é aquela que mantén a natureza do noso corpo. O sea, o noso corpo ten a natureza que ten porque está a alma. Cando a alma se va, comeza todo un proceso de disgregação, corrupção. E aquela que transporta o corpo, porque todo aquilo que faz o corpo é porque a alma o quere, o faz, o arrastra. Non podemos dizer, cando dixeron que a alma estaba na realidade nas correntes nervosas que pasan e se faz ese experimento de que te ponen un diodo e tú, e agora te vai a facer que contraias a mão, contraes a mão, porque se pone unha corrente eléctrica e te faz contraer a mão. E ves, un movimento eléctrico te está a facer fechar ou abrir a mão. E a persoa diz, muito ben, mas eu non estou a abrir e fechar a mão. Non sou eu que está a abrir e fechar a mão. E eu teño clarísima noção que cando eu quero abrir a mão se abre, cando quero fechar, fecha. Outra cosa é que tú me abras con unha corrente nervosa ou me fexes con unha corrente nervosa. O sea, a alma que move o corpo. A alma é a vida do corpo, o que dicía Platón. E por iso,
alma é inmortal porque en realidad é o que dá a vida onde está. Cuando está no corpo, dá vida ao corpo, e cuando está en outro escenario, dá vida a outro escenario. Depois o corpo, a palabra soma, de somático, ¿no? Una cosa corporal, una cosa somática, faz derivar de sema, que significa túmulo. Nesa famosa afirmación dos pitagóricos de que o corpo é o túmulo onde a alma está a morrer. O sea, vive, mas está casi como a morrer porque está impedida. Soma sema, ¿no? Que dicían os pitagóricos. Soma é soma, o corpo, sema, é un túmulo. Está como sepultada. Mas, por outro lado, o corpo, e usa outra etimología para desenvolver, é o instrumento musical que permite a alma expresarse. Y son como dúas ideas, dois camiños diferentes. Na realidad son dos camiños, son dos formas evolutivas. Podíamos concebir a vida como unha purificación, como unha tortura ou un castigo con o cual a alma se va purificando das súas manchas, e hai que ter paciencia con todos os pasajes que se van facendo, ou, ao contrario, ver a vida como unha oportunidade de crear, de expresar o que a alma é. O sea, nun o corpo é a cárcel da alma e noutro é o instrumento musical que permite a alma expresar a súa natureza. Depois comeza a facer un análisis de prácticamente todos os deuses importantes con etimologías curiosísimas. E da mesma maneira que ritualmente se comeza con a deusa Vesta ou Hestia na Grecia, pois ele comeza a explicar a diosa Hestia, que é a primeira. Hestia ven dunha raíz que Esía, que é a mesma que Usía, que é a esencia das coisas. O sea, representa o fogo interior, esencia das coisas. O centro das coisas. O sea, Hestia geométricamente sería o centro do círculo, que permite que o círculo exista. E sin o cual o círculo non ten sentido. É o principio de impulsión de unha causa que é causa deste fluxo perpetuo que é a vida desde o interior. Esta é unha idea curiosa, porque é como se fuera desde un centro se va desenvolvendo unha espiral, mas curiosamente, ainda que se desenvolve desde o centro a espiral, voy a diseñar una espiral. Nos cuando hacemos así, a ver, y diseñamos, pues como dicen los matemáticos, que diseñar una espiral, faz así, después más grande, después se va haciendo. O sea, podemos diseñar una espiral o, si quieren, más. Así. Hay muchos tipos de espirales, áureas, Arquímedes, muchísimos tipos. Y no siempre pensamos que desde que comenzamos a trazar a espiral é o centro da espiral. Falso. Nunca cuando se diseña a espiral, o primer trazo é o centro da espiral. Porque sempre una espiral se pode extender infinitamente desde cualquier punto para fora o para dentro. O sea que desde cualquier punto que diseñemos, por ejemplo, yo diseñé desde acá. Desde acá significa que seguiría así. O sea, desde cualquier punto da espiral sempre se abre para o infinito, para fora, igual que para dentro. De maneira que é imposible diseñar o centro dunha espiral. Nunca podemos fixar ese centro. E, no entanto, gracias a que está ese centro, que a espiral se desenvolve, que existe. É como centro de irradiación. Ven a imagen? Entón, esa esencia inalcanzável, mas sin a cual nada é, sería o fogo secreto, o espiritual, o interior, que dá esencia a todo o que é. Outra imagen curiosísima é cando faz a comparación dos pais dos deuses, que son Rea e Cronos, e dá a etimología de Rea como aquela que corre. E que, en certo modo, é a sucesao no espazo. A sucesao no espazo é
reia. E Cronos é a sucessão no tempo. Então, a sucessão no espaço e a sucessão no tempo é pai de todos os deuses que vão a governar depois toda a realidade. Todo aquilo que entra no espaço e no tempo. Ou, por exemplo, quando explica a etimologia, segundo él, claro, de Océano como pai dos deuses e Tetis como a mãe, diz que a palavra, tal como decían os órficos, o océano, con su fluxo e refluxo majestuoso, únese ao primeiro pelo matrimonio con a súa irmá Tetis, nacida da mesma mãe. Esa mãe é a agua, na realidade. O sea, o océano, bueno, océano na mitologia grega era un río de agua doce que daba a volta a toda a Terra. Ese era o océano. Mas tamén podemos chamar océano ao que nos chamamos, a esa extensão infinita do mar. E Tetis diz que a súa etimologia é manancial, porque o que salta e o que corre. O sea, agua que salta e agua que corre. O sea, está a diferenciar, como facían os babilonios, na súa creación as aguas doces e as salgadas. Entón, esa que eran para eles Tiamat e Apsu, o Apsu e o Tiamat. As aguas salgadas, que eran todo o mar, con su fluxo e refluxo, e depois todos os ríos, a infinidade de ríos que van descendo da montaña, saltando, e que representaban a vida do espírito. Entón, en certo modo, tamén representa o Manvantara e o Pralaya. O sea, o Manvantara, a infinidade de ríos, o Pralaya, cando os ríos chegan ao mar, o fluxo e refluxo do mar. Aí já non há nada máis que esa ondulação dun mar perpetuo onde todas as aguas se unen. E, curiosamente, a mãe de ambas, nesta imagen mental, tal e como describe Platón, é a agua. A agua como a vida universal. Sea na forma do Pralaya, ou sea na forma do Manvantara, con a infinidade de correntes saltando e correndo. É genial a imagen que faz de Hades. Hades diz que representa o invisible, que significa o invisible etimológicamente. E que é o Deus do invisible que ama as almas puras non contaminadas pela materia. Por eso espera que as persoas morran para poder ter relación con elas e depois atrasado do Deus Hades e das almas que ten por os discursos de Hades, os discursos son tan sublimes, tan maravillosos, tan que ninguén quere irse da súa presencia, que simplemente porque a necesidade obriga a voltar á materia e que é arrastrada a alma da presencia dese grande mestre Deus que está nas profundezas. Unha idea moito bonita, pois segundo a filosofía esotérica, o que se diz é que a alma, depois do proceso de purificación no mundo astral, pasa ao mundo mental e chega ao máis elevado dese mundo mental, que é onde están os máis belos discursos, vivenzas que podamos ter tido durante toda a vida. E están lá. Entón, a persoa está nese, pues eso, como se pinta en arte, ¿no? Anxiños con cabeciñas, ollas, asas, non nada máis, e facendo música. Só que facer música era moito cristao. Para os gregos non era facer música, era discursos. Os discursos, facendo discursos. Os gregos é que se alimentaban de discursos. O sea, chegaban comenzaban a falar e todo era como se alimentasen, seguían cheios de claro, si son bons, se non son buenos discursos, é como se fose un veneno, ¿no? Ou insoportável directamente. E, bueno, iba analizando deuses e máis deuses, que me voy a saltar. E pasa aos conceptos morais, e voy a escoller algún concepto moral nada máis. Por exemplo, o concepto moral da coragem. A coragem, que en grego é andreia, diz é a luta, o sea, a frase que usa para convertir nesa palabra é a luta contra aquilo que impede o paso á justiza. O sea, a justiza diz que como una luz invisible o como una presencia extremadamente, un principio que está en todas as coisas, que as atravesa a unha velocidade infinita, de maneira que todo o que se faz para a velocidade dese principio supremo é como se estivese parado, como se estivese
sin movimiento. Y comunica todas las partes de todo que existe y va dando a esencia o despertando a esencia de todo que existe y a su naturaleza. O sea, es el concepto de Maat, exactamente. El concepto de Maat como orden, verdad, justicia. É o concepto da pluma azul. Quando nós falamos da pluma azul ou da pluma no símbolo, por exemplo, que aparece no símbolo, na pesagem, no propio pesagem do coração do difunto, aparece, por exemplo, esa luz que é a esencia das coisas, é a armonía universal. Esa armonía é como se fosse unha especie como de fogo ou luz ou presencia que é omnipenetrante, non há nada onde non chegue e va tocando a alma de todas as coisas e despertando a alma de todas as coisas. Faz unha descripción belísima de esa luz justicia. Que diz, alguns dicen que como sol, mas claro, o sol cuando se põe, que ten que ver eso con a esencia das coisas. Outros dicen que como fogo, porque na mitologia zoroastriana, por exemplo, o símbolo da justicia era o fogo, era Arta era a justicia. Anaxágoras diz que é inteligencia que todo penetra e que dá ao ser justicia a cada coisa. Pois ben, cuando hay un impedimento para que no penetre ese principio supremo, es un impedimento que llamamos mal, crea un impedimento. A coraje, Andrea, lutar para destruir ese impedimento. Es aquella luta que permite destruir los impedimentos para que entre en todas partes a luz espiritual. Luego dice, a palabra viril, que es semejante a Andrea, más arren, significa una corriente ascendente. Es curiosísimo eso. Porque en los textos budistas de Mahayana, cuando describen o poder viril heroico da alma, viril no es viril da alma, no tiene nada con un sexo. Que esa palabra virya, de donde viene la palabra, virya sánscrito, de donde viene la palabra virtus romana. Virya describe voz do silencio como a energía impertérrita que surge das profundezas do abismo para elevarse ao céu. É curiosísimo porque é exactamente a mesma descripción que dá Platón no Crátilo. É a corrente ascendente, eso que faz a habilidade, esa capacidade de estar en pé, de porse en pé, de resistir en pé, de facer en pé, o sea, de non dobrar. Porque é o símbolo do masculino, de facto. O sea, o diámetro vertical é o símbolo do masculino e o diámetro horizontal é o símbolo do femenino. E juntos facen a cruz que gira, que é o símbolo da creación, o símbolo do cosmos. Outra palabra que me chamou a atención é a palabra esfinge. Él faz derivar a palabra esfinge de fix, en grego, que é o mismo que en portugués, fixar. A esfinge é a natureza que fixa as realidades. É como unha grande operadora alquímica. As coisas que están como ideas se converten en procesos químicos, se converten en realidades tangibles. Claro, facendo eso fican prisioneras, mas ten que estar lá, ten que operar desa maneira para conseguir un efecto X. E, por exemplo, a esfinge mitológicamente é aquela que fixaba os 4 animais que representaban os 4 elementos, os fixaba e os obrigaba a estar juntos, cuando as naturezas eran diferentes. E depois os armonizaba, mas primeiro os fixaba. Por eso se dicía, cuando a esfinge olla a persoa morre directamente de pavor, porque fixaba a alma. Até que chega Edipo e responde a grande pregunta, ¿no?, de o que é o ser humano. A palabra Benimal, ya comenté, dice algo muy interesante que é relacionado das mulleres con a linguaxe. Dice, as que conservan realmente a linguaxe son as mulleres e na educación para os fillos. Entón explica o que nós chamamos, dixemos que o grego, por exemplo, moderno, ten demasiadas iotas, ¿no? Non sei o grego moderno, mas unha vez o vi iso. Ten moitas iotas, moitas is. Moito máis do que o grego clásico. Mas, curiosamente, o grego que non é clásico, anterior ao grego clásico, tiña moitísimas máis iotas. O sea, que, en certo modo, cando entra a cultura clásica, comeza por certas palabras para que se usen máis, de forma máis bela, máis artística, máis eso, como unha construción mental.
mas cuando se va a alma da civilización clásica, outra vez retorna ao principio. É un pouco o que sucede con o sánscrito. Sempre se diz que o... Que lingua era? Era o Prácrito ou era o Hindi? Non me lembro cual delas. O propio Pali. Alguns dicen que o Pali, a lingua en que se fez todo o corpus budista de textos, que na realidad é unha derivación do sánscrito. Mas outros que dicen que non. Que o Pali é unha lingua muitísimo máis antiga que o sánscrito, só que sobre esa lingua mae chegaron os grandes sabios iniciados, construíron con esa lingua estructuras que duraron en tanto que duró a verticalidade das almas que as construyó, despois caíron e cando caíron se retornaron de novo a formas semellantes ás formas antigas que se tiñan. E despois chegan os budistas e outra vez comenzan a falar, pensar, dialogar sobre ese Pali e o converten nunha lingua extremadamente culta, bela, delicada, mas outra vez, eso, o sea, hai un Pali clásico e un Pali que non é tan clásico. O sea, é como se a presencia da alma de unha civilización pegase a linguaxe en que ya existe, crease estructuras de grande beleza, mas claro, eso non dura para sempre. E como a linguaxe é algo vivo que está transformándose, cuando esas almas grandes se van, comienza a transformarse outra vez e a ir derivando. Mas é como unha base máis. Então, quien mantén as formas máis arcaicas da lingua é o femenino, é a muller, curiosamente. Ten unha relación como máis emocional con a linguaxe e non tan estructural mental. Esa é un pouco a idea que... E tamén é evidente que casi todas as deusas da linguaxe en casi todas as civilizações son femeninas. O sea, a linguaxe é sempre representado en casi todas as culturas como unha deusa. A deusa, por exemplo, Sarasvati, ¿no? Na India. O Baj, a deusa Baj, na India tamén. Depois comeza a facer unha individualización. Diz, os discursos dependen das palabras. As palabras dependen das sílabas e das letras. E quasi todas as palabras ven de palabras raíces. O sea, una raíz puede originarse en palabras. Y finalmente esas raíces son sílabas. Y esas sílabas están compuestas por letras. Tenemos que estudiar las letras. Es curioso porque él dice que las letras son como os poderes, os primeros poderes do cosmos evocados pela palabra. O sea que, da misma manera que no cosmos há una serie de poderes básicos, existe una serie de sons básicos que permiten construir o discurso. O sea, o discurso sería ao cosmos, o sea, o discurso sería ao cosmos como a linguaxe, no, a ver, non me sei a regra de tres. O sea, no fundo, o que se faz a nivel mental de construir con sons é o que faz eso, o que faz o universo construindo con forzas primarias. O sea, esa combinación armónica de forzas primarias permite o cosmos. A combinación primaria de unha serie de... O sea, a combinación con unha serie de sons primarios permiten todo un universo mental da linguaxe. Entón, cada unha destas letras estaría asociado a un principio. En casi todas as culturas antigas, os primeros silabarios ou as primeras letras, os silabarios geralmente son 300, 400. As letras son geralmente 20, 30, salvo no sánscrito, que son creo que 60 e tantas ou 80, ten moitos tipos de letras. Mas é o mesmo, son unha serie de unidades básicas que permiten construir todo. E, curiosamente, na antigüedade, esas letras eran símbolo dos deuses, eran letras deuses. As letras eran a forma que se tiña de chamar aos deuses. Cada deus era chamado por unha letra, porque era un principio fundamental da natureza. Por iso na India, cando na infancia de Krishna, a mãe, nun momento X, ve ao fillo e dice, a ver, fillo, que tens na boca? E abre a boca e ve no seu da boca do fillo o universo entero. Eso é unha correlación moito de simboloxía que se usou moito. O sea, todo o que está na boca é equivalente a todo o que está no cosmos. Então, todos os sons. A lingua pode porse en 1000 posições, pode facer o son, nós facemos de 60, 70, 80 como máximo, mas se podía facer de decenas de miles de formas. O sea, nós podemos ter un I
que un poquito más como E o un poquito más, y de facto en las lenguas por veces un I puede ser más abierto, más fechado, un poco más, depende en qué palabra, en cada palabra va a tener un grado de apertura. O sea, no podemos decir I agudo o I fechado I abierto, mas es una categorización básica, podemos tener 40 Is. Y vamos a las palabras y vamos a ver qué palabra donde hay I y otro I es I y casi hasta que se convierte en A o en E o en O, es así. O sea que todos los poderes que pueden converger para formar o cosmos serían los mismos que son simbolizados pelos sons da boca. Esa es un poco una idea que é básica nas culturas antigas e aínda na escrita das letras e quizás é o que dio nacimiento aos alfabetos sagrados, aos chamados alfabetos sagrados. Entón, Platón, deste tema, que é un tema bastante secreto, escolle algúns sons para dizer que cando o legislador ou o sabio ten que construir palabras, ve o son. E por exemplo, do R, por exemplo. A letra R. A letra R indica un movimento forte, pero tanto como se fose a primeira letra, o sea, a primeira letra que face as coisas. Dice, é o grande poder. Claro, él evidentemente está a pensar en Ra. O sea, o nome do deus Ra é o primer deus que vai gerar depois todos os outros deuses con a agitação do su son. Porque o R que él fala é un movimento violento, o sea, que non o R, re, de, o g, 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 é o R castellano. O sea, o R, que vibra como un tambor. O sea, o R que bum, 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 bate como un tambor, dice o símbolo de, y comienza a decir toda una serie de palabras que tienen una grande fuerza en aquello que son y que no podrían tener sentido sin ese son que indica a su fuerza, a presencia de esa fuerza en esa palabra. Professora, sí. Agora me esclareceu uma coisa que eu sempre ficava inquieta. Temos cantor lá, compositor que já faleceu, Raul Seixas, que ele foi uma pessoa que estudou todas essas questões. Né? E uma letra falava, a letra A tem meu nome. Eu ficava, me lembro assim, desde adolescente, assim, tentando entender como a letra A tem meu nome. Né? E eu ficava tentando entender esse conceito. Né? Hoje a ideia. Pues o A-U-M é o poder de... Esto ya era India, no é Platón, más. A mesma idea. O Aum, como símbolo de Deus, o do poder creador de cosmos, é a apertura, o A, que está asociado o A, geralmente na escrita, a un toro. O sea, vocês pegan un toro, a cabeza de un toro, no toro, e dan a volta e se convierte na letra A. É o poder creador, o grande poder creador. Por eso estaba asociado ao Brahma. A letra U ya está medio. A, U é o grande poder conservador, é Vishnu. E o M terminou. A O vibra ainda, até que deixa de vibrar, mas fechou. O ar já não sai. É Shiva. É interior, já é interior. Então, esse tipo de associações, Platón faz outras. Platón diz, por exemplo, a letra L é líquida. De fato, creo que nós chamamos líquida ainda quando catalogamos as letras. O L é uma letra líquida. É líquido e flui. Então, deve ser usado para palavras que, por exemplo, diz liso. Liso é uma coisa que não é áspera, que se pode passar a mão e lánguido. Bueno, se podem fazer lumen, que é fluídico também, o lumen. A própria palavra F do fogo, nosso, é algo que como se diz? Fricativo, não? Fricativo, uma letra fricativa. É algo que vai passando com certa dificuldade, mas sem demasiado impedimento e que sai. Ou, por exemplo, associar a terra e a geração, que é como entrar na matéria, geração é fazer que as almas entrem na matéria com a letra G, claro, garganta. Garganta, o sea, una cosa que parece que está metiéndose dentro de la materia y juntándose con la materia. O sea, va haciendo as relações, a ver cuál máis letra facía a relação. A letra D o T, por exemplo, dormir, é uma letra onde o son descansa. Descansar. O sea, o son chega lá o fica asentado, que a letra T.
O T é onde o son fica detido e asentado. No D corre. Bueno, o D español, porque o D portugués no corre nada. O sea, o D español é interdental, o D portugués é palatal, non ten nada que ver o son. D o portugués e D o español, é diferente o son. Mas en todo caso, é como un descanso. Que máis asociacións fases interesantes? Un momentiño. Aquí está. As vocais, depois están os sons que fluyen libremente, o son non ten o máis mínimo impedimento, e outros que necesitan, son como ventos espirituais, e outros que necesitan, que son de construção, que son as consoantes. O sea, necesitan das vocais, sosiños non poden funcionar. Ten unha relación curiosa, porque na antigüidade as vocais eran símbolo dos ventos divinos. E, por exemplo, o nomen do deus Llano, na Roma, nos templos, nas paredes, diseñaban as letras A, E, I, O, U, como representando. Son todos os ventos divinos espirituais. E, no entanto, as letras que son consoantes necesitan das vocais e son como estructurales, permiten construir. As unas fluyen, as outras se construye de forma líquida, como el, o de forma más térrea, como o G, o de forma más serpenteante, como sh. Por exemplo, Portugal é a lingua da serpente, clarísimamente. Debe ser a lingua que ten máis sibilantes de todas, que moitas delas pasaron a Brasil, mas eu creo que non todas, ¿no? É máis sibilante o portugués que o brasileiro. Visto desde fora, a primeira vez, é unha serie de sons sibilantes. Mas o es dis, imita as coisas onde é unha agitação, mas unha agitação que non tan violenta como o er. É unha agitação, é un movimento máis como do fogo, o movimento serpenteante. E vamos a terminar con unha, que é a letra I. Dice, a letra I, bueno, o antes do I. O representa o esférico, o circular, aquilo que comienza e termina, o sea, é o. E a palabra, cando non facemos o, ainda facemos un círculo, e se estivésemos a fumar, saían círculos, o sea que... Dice, mas o I, o E está asociado a evolución, a espiral da evolución. Non discamas, eso vi en outro lugar de Platón, en algún outro momento. O facto da evolución normal, de como se desenvolven as coisas, é o E. Por iso a letra da vida. A famosa historia da letra E que había no templo de Apolo, en Delfos. Había unha E, que primeiro era en madera, depois se fez en bronce, depois se fez en oro, y había un misterio de qué significaba esa letra E. Y bueno, Plutarco escribió un libro belísimo, un fascículo belísimo, que él era sacerdote de ese templo, que decía sobre a E de Delfos. Y faz una serie de reflexiones filosóficas, de matemáticas, geométricas. E o E é o símbolo da vida que evolúe. E o I é o símbolo desa justicia que corre e va. Da palabra ion. Ion en grego, da ven ion en química, física, é aquilo que va, aquilo que corre. É o ion. O libro de poesía de Platón, que vamos a estudar noutra aula, está asociada é chamada Ion. Ion é o libro da poesía de Platón. E non é casual o nome Ion. Ion é como unha corrente daquilo que va, como unha inspiración. Algo que se move, que corre, que penetra. E a letra I é a que dá o carácter penetrante, omnipenetrante, sí, literalmente. Dice, o I convén aquilo que é subtil e que pela súa natureza pode penetrar a través de todas as coisas. Por iso está na palabra iestai ou ienai para imitar a só de ir, que é iestai, ou marchar, que é ienai. Mas nós temos ir, não? Ir.
E é curioso porque a propia forma do son é como unha espada, é como un rayo de luz, como un laser que va como símbolo, ¿no? Cando no curso facemos só os símbolos, e unha forma de fugir do son do símbolo, é un que se mete até... Entón, a idea do espírito, e quizás cando Platón fala dese principio de justicia, etc., que é un principio sútil, omnipenetrante, se há unha letra que pode expresar realmente un son que pode expresar iso, sería a letra I. Letra I porque penetra en todas as coisas. Ben, e já o último raciocínio que faz Platón nesta obra, as palabras e a arte das palabras, a arte de nomear, a arte de tentar ter imagens mentais adecuadas da realidade e non falsas, non mentirosas, é fundamental, até o punto de que está en maos do legislador sabio, do dialéctico, que é capaz de facer as preguntas certas. De todos modos, non debemos caer sob o imperio das palabras. As palabras son importantes, mas non son todo. E máis importante que as palabras son os factos e as realidades da natureza. E cando pensamos, si queremos pensar de maneira de non ficar enganados parcialmente, temos que pensar con elementos da natureza, non con as palabras que designan os elementos da natureza. É unha idea, como dizer, todo isto é moito importante, a mente necesita isto, o discurso necesita isto, mas máis importante aínda é, se queremos chegar á esencia das coisas, é deixar de lado a linguaxe, que non deixa de ser un instrumento, e enfrentar a realidade como é. Entón, temos que pensar na agua, non temos por que pensar na palabra agua e todas as asociações que gera a palabra agua, sino quais son as asociações que a agua ten con todo o que rodea. Queremos comprender a esencia da agua, contempla a evolución da agua, non contempla os discursos da agua. O sea, finalmente é máis importante ficar faz a faz con a realidade. Claro, despois de educar a mente, pois non temos a mente educada, non hai modo de ficar faz a faz con a realidade, mas o último debe ser ficar faz a faz con a realidade, porque eso sería ir máis alén das palabras. Como se dicía, ¿no? Diz, todo aquilo que pode ser dito é que non é sagrado. Si é sagrado é que non pode ser dito, non pode ser falado. Aquilo que para o corazón non é para a lingua. E há coisas que pela súa profundidade, pela súa vivenza, por querer chegar á esencia das coisas, pertencen ao corazón, non pertencen á lingua. E así, desa maneira, el sae, o sea, despois de introducir todo o discurso sobre a linguaxe, a teoría da linguaxe, as palabras, o de onde que sean os sons, etc., finalmente diz, todo isto é importante, mas o realmente importante é aquilo que se vive no corazón. E con isto terminamos a aula sobre a teoría da linguaxe ou sobre os nomes do crátilo de Platón. Moito obrigado pela paciencia, que me extendi un poquito máis.